Unha das imaxes que máis se botaba de menos durante a corentena é a da xente gozando das terrazas dos bares. Co paso á fase 1 do estado de alarma, os establecementos poden volver a abrir as súas terrazas. O primeiro paso para que a hostelería recupere a súa actividade. Pues la verdad que es muy importante porque la hostelería no podía aguantar mucho más tampoco. Los hosteleros de a pie no aguantamos todos los empleados con todo esto cerrado tampoco. Ya teníamos que empezar a arrancar poco a poco y a ver si podemos aprovechar algo el verano de lo que queda, claro. Os hostaleiros que se sumaron a esta opción recibiron unha boa resposta por parte dos clientes. A primera hora abrimos y la verdad que tuvimos buena aceptación, vino la gente a tomar café con sus precauciones, con algo de miedo, pero con ganas de salir de todo esto, la verdad. Nesta fase, os establecementos só poden dispoñer do 50% das súas mesas exteriores, unha limitación que freou o regreso da maioría de bares. Os que están a traballar recoñecen que os ingresos serán poucos. Dará pa los gastos, no creo que dé pa mucho más. Pero bueno, tenemos la esperanza que poco a poco la gente ya empieza a salir de casa y ya vaya cogiendo el ritmo que teníamos antes y empezar otra vez de cero, porque esto es empezar de cero otra vez prácticamente. Ademais da limitación do aforo, os estabelecementos tamén teñen que cumprir coas medidas de hixiene. Sí, estamos tomando dentro, fuera, está todo desinfectado, está papel a su disposición, guantes, tenemos el gel y sin el gel no entra nadie, es cierto, todo muy bien desinfectado, muy lavado, lavando las mesas cada vez que se usan y así, empezando poco a poco. Os que máis celebraron este novo paso foron os clientes. Es un alivio. Es un verdadero alivio poder salir ya a tomar un vino y un café. Pues estupendo, me parece muy bien. Sí, claro, tomarte un café que no es lo mismo que tomárselo en casa. Se a situación sanitaria o permite e os concellos pasan á fase 2, o 25 de maio os bares e restaurantes poderán abrir os servizos de mesa, aínda non os de barra, e sempre e cando garanticen as medidas de prevención.